Este Nadal premiate en Meis. O Concello volve lanzar por estas datas a súa campaña de apoio ao comercio e hostalería local. Un ano máis o Concello pon en circulación 3.040 euros entre os establezamentos do noso Concello, tanto de comercio como de hostelería, e como fixemos o ano pasado, este é o segundo ano que o facemos no formato de rasca e gañas. En total poñense en xogo 32 rascas cun premio de 45 euros e 64 papeletas cun de 25 euros. Por cada 20 euros, cada cliente recibirá un rasca nunha campaña que se prolongará do 9 de decembro ao 9 de xaneiro. Cada ano que tratamos é de axudar ao noso comercio, a nosa hostelería e a fomentar as compras no noso Concello, que é un Concello pequeno con non moitos establecementos, pero sí o que tratamos é que desde o Concello cada ano, desde que estamos gobernando, botarlles unha man e que ademais animar a xente a esas compras e que ademais o fan máis contentos en esta época, porque que vayas a mercar e que che toque 45 euros, a verdade que, ou 25, a verdade que é agradable. Ademais, o Goberno local presentou esta mañá a súa programación para este Nadal. Destaca a Festa de Aninovo do 1 de xaneiro que impulsa a Asociación Abertula co apoio do Concello. As entradas xa están á venda a 20 euros. Teremos por primeira vez, gracias á colaboración, en este caso, da Asociación Cultural Abertula e da Cafetería Bruselas, teremos un festa baile de fin de ano, no pabillón municipal de deportes, que comenzará, pasada, supoño que a 1 da mañán aproximadamente, e con música, con animación, e que estou convencida de que, porque vai a ser esta a primeira de moitas edicións desta festa de Aninovo no Concello de Meis. E para a rapazada hai varias propostas, destacando a visita de Papá Noel e os Reis, o Ludo Meis ou un campamento de saúde digital, entre outros.